Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Para todos os eventos que teñan este verán, restaurantes, cafeterías, bodas, bautizos e aquelas comisións de festas que sodes uns atrevidos, cervexa, refrescos, augas, todo tipo de licores, podes vir a buscar o que queirades. Unha gama inmensa de sabores e colores. Imos alá.
para buscar o seu sustento sen importar temporales, as choivas, tronos, os ventos. A Nosa Señora do Cal, patroa dos mariñeiros, trae con vida os nosos soles, xa casados ou solteiros. Nosa querida comisión, hoxe domingo de festa, por horizonte o ceo, mariñas caladeiros, homes valentes de seu, de noite saen os pincheiros. Hoxe domingo de festa, terceiro do mes agosteiro, sangre guiles de auga, gaitas, cabezudos, Eliseo. Os rapaces da Puebla, da Pernada Rousa, andade a buscar a Virgen Fermosa. Moi boas festeiros e festeiras, aquí estamos na Pobra do Caramiñal. Xa vistes, estuvemos disfrutando dos xogos populares cos máis pequenos e con moitos do pueblo que estuveron disfrutando. E agora está a piques de comenzar a procesión da Virxen do Carmen dos Pincheiros. O sea que aquí vos deixo e disfrutar deste espectáculo porque é unha auténtica maravilla. Somos a Asociación de Baile e Música Tradicional de Amas de Casa. Que sodes todas daqui da Pobla? Sí, creo que... A ver, eu son de Ribeira, pero a maioría daqui somos da Pobra ou vivimos cando éramos máis novas na Pobra. Facemos a ofrenda a Virxen todos os anos e cada ano é un baile diferente. Ai, todos os anos facedes un baile diferente. E este ano que toca? Toca un baile moi bonito, de feito a forma de cerrar é un pouco diferente ao resto porque hai que facer tamén un tablón e unha roda ao mesmo tempo. Entonces é un pouco máis chungo. E vexo que hai de todas as edades, non? Na agrupación. Sí, creo que o máis pequeno son 3. De 3 De 3 para arriba poden ir a baile e logo creo que era 4 ou 5 a pandeireta. Bueno, estamos con Suso, presidente da Comisión de Festas. Sí. Estaba vendo que hai moita xente con este collar, non? Tan peculiar. Este é o escapulario do Carmen, da Virgen do Carmen. Sodes unha cofradía, entonces? Pertenecemos á cofradía do Carmen e eu agora neste momento pois, son o presidente da Comisión de Festas. E bueno, como está vendo este ano entonces a festa, sendo presidente? Eu estou na vendo moi ben. Non hai máis que mirar a xente que hai, que a máis ainda está aquí, salindo a Virgen. Pero hai máis xente por a calle, xa collendo o sitio pois para vela pasar e todo, sí. Bueno, entonces encárganse de organizar os 4 días de festas. No viernes é do Ayuntamento. O sábado, domingo e lunes somos nós, a comisión. É que moito traballo este ano. Ai, chega abondo. Chega abondo. Chega abondo, chega, sí, porque ademais collemos bo tempo, calor, e móveste por un calor e fastidia un pouco. Pero moi contento. Está nos salindo o tempo acompaña, non temos problema ningún sobre eso.
pero si se traballa, non sale todo ben ao final, estamos todos contentísimos. Normal que estén contentos, porque estou nuevo e non son daqui. Moi ben, moitas gracias, que está a punto de salir a procesión. Que nos sala a procesión. Moi ben, festeiros e festeiras, imos tomarnos un descanso para ir a publicidade. Nos seguimos aquí na Pobra da Coramiñal, na Festa do Carmen do Pincheiros. Recorda, 986 71 0741 ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Bueno, aquí seguimos, festeiros e festeiras, xa estamos chegando ca procesión á beira do mar. Non vos olvidedes, 986 71 0741, estaremos aí para gravar a vosa festa. Ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Esperad un minutiño porque está a punto de chegar a Virxen aquí ao mar.
Moi buenas, chicos, que tal, disfrutando das festas? Pois sí, vimos todos os anos. Todos os anos. E xa collestes os 3 días aquí? Sí. Oxe para rematar, non? Hombre, hoxe hai que ver a Olympus un pouco, non? Ai, hoxe Malos cabezudos, mala a Virgen do Carmen. Aquí tamén, da zona? Sí, son de Palmeira. E non fallas ningún ano? Non falla ningún ano. Veño sempre. Sempre? E que che está parecendo a procesión esta tan maravillosa? Moi ben, gusto. Está o home emocionado, Hombre, súa abuela é daqui, que máis quere? Non, parece moi ben, está moi bonita. Que son daqui da Pobla? Non, eu veño de Rianxo. Pero a festa conoces, seguro? Si, hombre. E que pasou os 3 días xa por aquí? Non, hoxe na máis. Hoxe na máis. E que, bonito todo? Hombre, claro, xa se ve. Somos da Pobra. Entón non fallades nunca a Virxen do Carmen? Por suposto que non. E que como estades vendo este ano a procesión? Moi bonita, como sempre, mogollón de emotiva e con moitísima ansia por vela. Este home serio, que non che gustaron os cabezóns, os gigantes, un pouco sí, non? Sí. Ah, bueno, pensaba eu viete tan serio e se está enfadado. Non lle bailaron por aquí, e ti que, fuches a festa? Sí. Moi ben, a verdade é que moito ambiente. Onte no San Juerguíns houve moitísima xente, polo que me comentaron na plaza na orquesta estaba cheo tamén, así que moi ben. E hoxe xa vemos como está isto. Xa vemos. O domingo do Carmen dos Pincheiros sempre está igual. Sempre, a Pobra nunca falla. Non falla. É que hoxe vas quedar a noite a ver a Olympus. Home, habrá que quedar. Aí quedadito, ainda falta festa para rato na Pobla do Caramiñal. Moitas gracias, a disfrutar. Arriscando a vida para buscar. Daqui da zona ou visitante? Non, daqui, da Pobra. Eres daqui da Pobra, entonces non fallas nunca a festa. Non. É que como estás vendo o ambiente este ano? Moita xente, moitísima xente. Moitísima xente. Pregunta obligatoria, hoxe quedamos a ver a Olympus á noite? Sí, quedaremos. Onte estuvo moi ben. Onte o tributo a Sabina foi genial. Ui, aí puxeron o listón moi alto entonces. Aí está genial, genial. Me dá a min que non eres de reggaetón. Non, nin da orquesta tampouco moito. Tampouco son... Me gusta máis o que é tributos e cousas desas. Pero bueno, en general as festas damoslle calificación. Genial, 10. 10. Pois aí quedadito, un 10, na festa do Carmen dos Pincheiros. Listo, moitas gracias. A ti. Aquí chegamos na Pobla do Caramiñal, na festa do Carmen dos Pincheiros. Xa vedes, un ambiente espectacular. Non vos perdades o desfile e o baile dos cabezudos e dos xigantes porque é impresionante. Eu hasta aquí vos deixo. Un bico, familia.
No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. ¿Qué pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia, del garaje, del coche, del negocio. Soques. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos, dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais.